É unha ración de freces de Bretoña. E claro, preguntaránse que é eso. Os freces era un postre que facían aquí as nosas abuelas antiguamente. Entón aproveitábase o pan que quedaba duro nas casas para a súa elaboración. Botámoslle un amoado de ovo con fariña, botámoslle pan, azúcar e mel, e despois vamos revolvendo hasta cocer ben o pan. A Asociación da Feira de Bretoña rinde culto cada ano a este prato do rural lucense que se toma en quente. O probalas, o éxito estivo asegurado. Están boas, é raro, é a primeira vez que o probo. Tamén están boas. Lles acompañaron as bolas de liscos o que ven sendo unha empanada de panceta. Pratos rescatados do receitario da boa que a moitos lles trouxo lembranzas. Na casa non se comía daquela outra cousa. Na abuela e miña mai facíanos manteiga. Entre ración e ración, baile, coches clásicos e demostración de oficios tradicionais con artesáns do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo.